Eu creo que xa todo o mundo coñece a miña opinión neste caso e eu neste momento, reitero, salgo agora nuns minutos para seguir traballando tamén en cuestións de educación. O meu compromiso neste momento único e exclusivamente está na Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Decir sobre eso lo diré en la sede del Partido Socialista, non el Salón de Plenos. Si es que algún día tengo algo que decir sobre eso.